Bueno, amigos, aquí estamos novamente, aquí no Centro Cultural de Xume dos Pinos, gracias a Ecoembes e a Consellería de Medio Ambiente do Concello de Ourense, falando sobre lixo, sobre medio ambiente, sobre unha cidade mellor. Antes estivemos facendo un análisis sobre a situación de limpeza na cidade, incluso sobre algún tipo de problema, e eu creo que agora chega un momento de buscar solucións. Creo que tenemos que buscar solucións. Entón, vamos a seguir un pouco o mismo sistema que no primeiro bloque, que vou abrir este bloque de preguntas con unha cuestión. Existen xa en varios lugares onde hai unha serie de aparatos para axudar o tema do reciclaxe, onde os cidadáns van meter determinados vasos de plástico, latas ou botellas de cristal e teñen unha remuneración simbólica de cara aos cidadáns, non? Casi como unha gratificación por facer ese sistema de reciclarse, non? Se contemplou esa posibilidade en algún momento aquí en Ourense como algo efectivo, como algo posible. Hai en países que está funcionando e que está funcionando moi ben. Bueno, pues teño que dicir que non. Que non, ni se vai a contemplar, pero vou explicar por qué. Hai unha empresa que inventou unha máquina, ou unha franquicia que vende unha máquina que precisamente para determinado tipo de envases o que fai é, se tú entregas o envase en determinadas condicións, non o podes entregar destrozado ou machacado, ou introduces na boca da máquina, o traga e despois se deposita uns céntimos por ese envase, non? Eso en toda Europa parece ser que está a funcionar, apostaron por ello en Lituania. No resto de países apostaron de unha forma moi escasa porque, podes decir, por lo que apostou un Estado como España, non? España apostou precisamente por a concienciación e a separación, concienciar para separar en origen nos domicilios os envases para logo facer, digamos que de algún xeito que a xente o faga de forma concienciada, non porque lle gratifican por seleccionar determinado envase. Porque se tú le das prioridade, imagínate, solo as botellas de plástico, deixas de lado todo o demais, por a mesmo levas anos concienciando os veciños e as veciñas para que separen o papel, para que separen o vidrio, para que separen os plásticos, para que separen todo o que ahora mesmo se pode separar. E en breve vas de dicir aos veciños que teñen que empezar a separar tamén a materia orgánica. Vai ser obligatorio instalar un quinto contenedor para a materia orgánica. Que pasa? Que se tú priorizas só esta maquinita que instalaron en algúns lugares, pero que non deixa de ser, un sistema máis que de algún xeito beneficia a unha empresa, pero que de algún xeito vai en contra do sistema establecido en España, está dicindo, ti colles só esos envases, meto na máquina, que por isto vanche pagar, xa fai como queiras. Esa máquina non impide que tú quites contenedores da rúa, por lo tanto, o impacto ambiental sigue sendo exactamente o mesmo. Quer dicir, que ten algunhas vantaxes, pero moitos inconvenientes e chocan directamente co sistema que hai en España, donde os concellos teñen a obrigación de recoller o lixo, os concellos teñen que pedirle aos seus veciños que separen o lixo en orixe, porque algo que ora é voluntario en breve vai ser obligatorio, e os concellos despois recibirán por a cantidade de lixo que separan unha cantidade que poden repercutir no propio sistema para seguir mellorando. De outro xeito, iríase contra o sistema, por iso non se pone en marcha. Vamos, hai cidades que están facendo pequenos experimentos, pero non se vai implantar. As administracións non van comprar esas máquinas. En Vilnius, exactamente, decías en Lituania, en Vilnius, eu acabo de estar hace uns meses, era un sistema que se está desenvolvendo. Luego comentaba como posible comenzo para seguir traballando a nivel de concienciación. Ao final, cando se repercute de alguna maneira positiva, acabas pouco a pouco entrando nesa dinámica. O sea, pero ti por que vas a separar a roupa, ou vas a separar o papel, ou vas a separar os outros residuos, se non che dan nada? Quer dicir, estás premiando que che den por un e, sin embargo, que lle vas a pagar por todos. Quer dicir, hai que buscar fórmulas que de algún xeito. Vivimos nun mundo no que, se queremos que siga sendo sostible, temos que todos aportar o noso grado de area. O que nos piden é simplemente, é un tema sencillo, pero que a veces é complicado, que fagamos ese pequeno traballo e xa estamos concienciados do tema, sin que non lo paguen. E isto o que premia é que che paga unha cousa concreta.
Bueno, ahora estamos con 3 mozos novos onde vamos a falar de solucións. Como vedes o tema? Hai solución para todo isto? Que lle pedides ao Concello de Ourense? Vamos a iniciar, xa vexo ali co micrófono. Volvemos a decir nome e idade e a disparar a pregunta. Chámome Manuel Amador, teño 19 anos. Bueno, antes estiveches falando do tema de que no botellón, normalmente ao terminar queda moito lixo por ali fiscado, non? A ver, Estás de acordo con eso, non? sí, pero o tema de que dixeches de poñer sancións os que deixan iso así, realmente funciona ou non? Eu penso que todos funcionamos un pouco en base a que nos toquen o bolsillo. Sí que creo que funciona. Así, sabes, sencillo. Porque ti crees que non funciona. Que farías ti no caso de unha persoa que acaba de... Porque a todo isto, eu entendo que queda todo ciscado despois de que xa te tomaches o equivalente a 2, 3, 4 ou 5 copas e, por lo tanto, a tua capacidade para razonar que tens que contribuir co medio ambiente, levar a basura ao contenedor, supoño que non será a mesma que cando chegaches á plaza. Supoño, non? Sí, pero, a ver, por exemplo, unha pregunta que me fago é por que a xente fai botellón, para empezar? Cal é a necesidade que teñen para facer eso e, sobre todo, para facer na calle? Pois eu penso que o botellón é un hábito que se adquiriu como unha forma de diversión. É dicir, todos en general tendemos a xuntarnos para divertirnos, non? E o alcohol forma parte das costumes que temos nesta sociedade, de que o alcohol sexa un protagonista das reunións. Eu penso que os máis novos heredades iso dos máis maiores, que tamén o fixemos. Que pasa que nós na nosa época non había este hábito do botellón, e na vosa época, pues, digamos que supoño que será un pouco tamén por aforrar, non? Ás veces tomarse unha copa será máis económico tomando a se comprar no supermercado que se llevas a un bar, e iso xenera tamén as súas ventaxas, pero por outra banda eu penso que se nos foi a todos as mans, no sentido de que o feito de sentarte nun parque a tomarte unha copa de entrada non teria por que ser un problema, pero se te sentas nun parque e tomaste copas hasta o infinito e acabas mal ou acabas no hospital, pues, pasa a ser un problema, e se eres menor de edad é un problema moito maior, porque xa está afectando o teu organismo e despois de todo eso, evidentemente, o que menos importará, supoño que será os residuos que deixas no parque, vamos, eso será algo que non interesa. Por que se fai o botellón? Pois porque se adquiriu ese hábito nunha sociedade na que o alcohol ten un papel moi protagonista, e a administración ten a obriga de pelear contra eso. Eu agora mesmo represento aquí a administración, eu tamén teño a miña opinión personal, que tamén se podría dar. Pero eu representando a administración, e a administración ten que velar por a saúde das persoas. E a saúde, desde logo, é incompatible coa ingesta desmesurada de alcohol. Eu creo que él tamén o dice porque a veces todo o que xenera máis a da limpeza. Falamos da contaminación acústica tamén, non era eso. Sí, bueno, en parte. Claro, decía tamén da contaminación acústica onde Pois imaginar o contentos que están os veciños cando teñen un botellón dentro das súas, o sea, cerca das súas casas, eso é algo terrible, non? Porque os negocios que teñen a movida e que contan as calles en estado deficiente despois de da festa, por exemplo, fines de semana. Pero bueno, os veciños que viven as posibilidades que sufren as consecuencias e, vamos, que é normal, porque se ti imaginas tens que levantarte para ir a traballar o día seguinte e te están facendo ruido hasta as 4 ou 5 da madrugada, evidentemente, pues, tens que te queixar, necesariamente tens que queixar. Continuamos. Me chamo Luxía, teño 22 anos, e a miña pregunta é: hai moitas campañas para concienciar de o reciclaxe, pero non hai tantas para a reducción de la materia que temos que reciclar. Entonces, igual estaría ben, aparte de concienciar de que cada persoa ten que reciclar o que produce, a sociedade que produce,
a reducción, porque moitas veces consúmense moitos, por exemplo, plásticos máis que os necesarios. Non hai alguna campaña para a reducción. Pesan máis as outras campañas, tens toda a razón, pesan máis as outras campañas que as campañas de reducción do consumo. Mas que, ahora mesmo, vivimos nunha sociedade que nos invita a consumir permanentemente. Por exemplo, no textil, non? O de cambiar constantemente de prendas, de consumo de prendas o mellor máis económicas, pero cambiar de look constantemente, non? Ter moita un fondo de armario tremendo, e todo eso xenera pois, unha cuestión medioambientalmente do máis terrible, non? E despois compramos moitos envases que están cheos de envoltorios, non? Si, é verdade, tens toda a razón. Eso é algo que ahora mesmo non se está facendo moito. Nos, por exemplo, fixemos no Montalegre, dentro das actividades que se fan no Montalegre, que cada trimestre se presentan e que vos podedes apuntar, que son, a veces, actividades moi interesantes. Había unha que era precisamente pensada en ese sentido, no de comprar, por exemplo, cosas a granel, en vez de cosas envasadas, consumir como se consumía antiguamente, cando ibas á tienda ultramarinos e comprabas produtos a granel, que ahora se empeza a ver empresas nos barrios, sobre todo, nas grandes cidades, que empezan a vender produtos que podes ir comprar sin necesidade de tantos envases, non? Eso todo vai ser o seguinte que se implante, porque tal e como vamos é imposible que o planeta resista a isto. Chamou a atención, outro día foi unha presentación dun libro de Adolfo Domínguez, que é un ourensán que coñecemos todos e que é coñecido mundialmente. Este home escribe un libro, fai unha presentación, eu tive a fortuna de estar invitado a esa presentación, e falanos da súa empresa, ou da evolución da súa empresa nos últimos anos, e presentan unha campaña que me pareceu superinteresante, na que promociona, e seguramente algún de vos a vistedes, ou vos fixaredes a partir de agora, que promociona lo viejo. Dice, lo viejo no sentido de aquelas prendas que perduran co paso dos anos nos armarios, non? E me parece, desde o punto de vista empresarial, que buscou un hueco fantástico, porque ao final creo que se tú compras unha prenda que sabes que non vai a pasar de moda, ou que vai a ser agradable para ti ponerte esa prenda durante uns cuantos anos, pois podes inyectar un valor superior, o sea, podes pagar algo máis pola prenda, non? E por outro lado, él, cando fala desa campaña, e aí ven a parte medioambiental interesante, digamos que se diferencia do sector do textil, no que hoxe é fácil comprar prendas moi baratas, cambiar moito de prendas, e por outro lado, o que dice é que él quere unha empresa sostible, quere que a súa empresa contribuya ao medio ambiente. Como? Facendo prendas que perduren no tempo, por lo tanto, de algún xeito reducindo ese consumo, non? Un pouco por aí, non? O de produtos a granel, non cambiar tanto, comprar cousas que perduren máis no tempo, e logo todo que tiña que ver coa enerxía, buscar elementos que contaminen menos para quentar os nosos fogares, vehículos que contaminen menos, que decir, vamos que carai, pero eso é bastante lento, non? Chamo Manuel, tengo 17 anos. Quería che preguntar, por exemplo, hai bares que venden alcohol a menores, tabaco, eu quería preguntarte que podemos facer respecto a eso e que opinas? Bueno, hoxe un bar que faga eso arriscase muchísimo. Hai unhas sancións terribles contra ese tipo de conductas. Si alguén o fai, o ideal sería que se denunciara, pero bueno, non son aquí dicindo agora, chivademos de... Pero si realmente se coñece o caso, o normal sería de denunciarlo. É unha barbaridade, É que prácticamente todos os bares venden alcohol a menores e tabaco. Eu me consta porque ademais coñezo xente que o fai, a súa actividade profesional xira en torno ás inspeccións, aseguroche que se fan inspeccións con certa frecuencia para vigilar esta cuestión. Insisto en que non debería ser o habitual, pero se alguén o coñece, o debería denunciar. Mira, eu empecé a fumar sen a minoridade, non? E me arrepito muchísimo, porque estive fumando un montón de anos e perdendo tempo queimando a miña saúde, non? Na sociedade actual coñecemos casos de moita xente da miña idade, de 50 e pico, ou 60 anos, que están detectándoselle cáncer
con moita frecuencia, non? E diferentes tipos de cáncer, que nas generacións anteriores non pasaba tanto porque levaban unha vida moito máis saudable e consumían produtos moito máis saudables. Desde logo, eu agora arrepentíndome do que fixen de haber empezado a fumar tan novo, o que teño que traballar desde onde este precisamente para que pase xusto o contrario, non? Recoñecendo que o fixen, pero naquele momento, por exemplo, na miña época, era habitual que os menores fumáramos. Era tan habitual, por iso antes comentaba con a compañera do público, como que bebéramos, porque tiñamos unha sociedade donde os actores nas series de televisión fumaban e bebían, ademais poñendo como algo positivo, donde as películas americanas que marcaban a historia do mundo o vivir do resto do mundo, era normal que os actores máis guapos e máis ben prestixiados fumaran, e todo eso o fomos heredando e o fomos pasando a vos. É algo que temos que corregir, necesariamente temos que corregir. O que non o podemos ver é como algo normal. Quer dizer, eu, por exemplo, ver como un menor se arrastra por un parque un sábado á noite non o podo aplaudir, por moi pouco políticamente correcto que sea eso, porque hai unha que me arrisque a que ese menor non me bote na vida, pero non o podo aplaudir, porque ese menor en nada vai a ter unhas crisis nerviosas bestiales, vai a ser unha persoa desnortada, porque ao final o consumo de alcohol e de drogas o que fai é que tú teñas na túa madurez, e vos aquí fades un montón de xente xove, e despois teñades unha madurez sendo persoas inestables, emocionalmente, con mogollón de crisis emocionales, e vades a pasar o fatal, desde o punto de vista neuronal, e xa desde o punto de vista físico veremos, non? Así que a administración ten que pelear por eso, non pode aplaudir esa cuestión. A mí o de vamos a negociar o botellón, na miña forma de pensar non encaixa, o botellón habería que prohibirlo, e despois os bares deberían vender o alcohol de forma axeitada, sin ningún tipo de adulteración, e evidentemente non poden venderle a menores. Pero se tú sabes e te divirtes de copas, e sabes a tomar copas por bares, vas por a zona dos viños, que hai uns locales fantásticos, non consumes tanto alcohol, porque vas cambiando de local, digamos que o precio tamén te condiciona, porque ao final tampouco se trata para sair e viverte non sei cantas copas. Pero se tes a posibilidade de ter unha botella que dá para 10 copas, pois evidentemente, pois o millor a terminas, porque dices, bueno, sacaste o dinero na botella e o único que estás fastidiando. E estamos indo da limpeza muchísimo. Moderador. Si, eu estou deixando. Co tema de prohibir o botellón, non creo que sexa o mellor que se pode facer, porque a xente que acude que idades teñen, entre 12 e 25 anos, máis ou menos. A ver, a ti soache de algo a lei seca de América. A ver, explico un pouco ou non recordo? A lei seca non luxaban, verdad? O non beber, prohibían, non hai restos por bebida, non? O non beber alcohol, non hai restos por bebida. Sí, pero iso tamén foi un gran problema, porque, por exemplo, aí foi cando directamente potenciouse o tema das mafias que movían o alcohol e demais. E cando fixo legal, xa foi reducirse o consumo, entre outras cousas, por exemplo. Tamén, para preparar isto, estive lendo un documento sobre Zaragoza, no que se facía referencia ao feito de que polas noites non hai outras alternativas para esas de festa, basicamente. Que alternativas pode haber para, además do botellón? Bueno, eu, de entrada, dixes que a xente que vai ao botellón de 12 a 25, fixes ese cálculo. Eu digo, de 12 a 16, 18, non deberían estar no botellón. Por lo menos non deberían estar bebendo alcohol. Pero que tú, si eres unha persoa de 12, 13, 14, 15, 16 anos non deberías beber alcohol. Non é unha cuestión non se pode cuestionar eso. E a ti, como
estructura, si bebes alcohol, estás perjudicando. A administración non pode permitir. Non podes poñer como algo positivo que se beba alcohol. Outra cosa é que bebas un día, porque, bueno, que decir, non son quen de decir cando hai que beber. Que teñas un día un desmadre, non o sei. Pero a administración non pode promover que haxa a venta de alcohol a menores de idade. Eu que vexo é que, sobre todo vos, aquí, parece que culpades fundamentalmente o botellón do feito de que as calles de noite, nos momentos de festa, estén sucias, ¿no? É dicir, credes que o principal motivo de que as rúas, sobre todo en zonas de festas, estén sucias é o efecto de consumir alcohol como xóvenes? Ou credes que, aparte de eso, hai outro tipo de problemas que o mellor se deben de solventar aparte de eso? Porque eu creo que non só a xente xoven, eu creo que ao final a xente xoven en xeral é a que mellor cuida ou a que máis concienciada está en manter o medio ambiente cuidado. Tengo a sensación de ver a moitísima xente maior que non recicla, que vai cos animais e non cuida os animais, e a sensación que teño é tamén que é verdade que hai que buscar medidas coercitivas, pero creo que faltan xentes que fagan cumplir as normativas que están nos concellos, e creo que tamén en moitos casos teño a sensación de que cando eles falan do botellón, de que os policías non van meterse ali no medio do tumulto para pedir DNIs a ver se son ou non son menores, si están luxando ou non están luxando a cidade. Como vedes vos, por exemplo, como vedes vos? De feito, neste estudo que se fixo en Zaragoza, dicen que cando hai unha presencia policial ou non sei, simplemente que haxa un segurata ou calquera persoa que poña respeto, basicamente é máis común reciclar, deixar as cousas ben e tirar o eixo ás papeleiras. Ten efectivos suficientes a Policía Local de Ourense para manter o control nas rúas, no caso de festas, de que a xente poida controlar precisamente os vertidos de lixo? Non, a policía non ten... Pero ten capacidade de actuación. Bueno, pero... Ti comentabas antes que sí que actuaba, pero a verdade é que a sensación que hai é que moitas veces está en lugares onde sí que está habendo ese tipo de festas, de botellóns, de bebidas na rúa, pero que en moitos casos non actúa e se ven moitas, a veces, xente menores de idade. Todo se fai en base a campañas, igual que as campañas de control da alcoholemia. Todas as noites cando saes a rúa hai controles de alcoholemia? Non os hai controles puntuales. Todo teñen que facer en base a campañas porque, como se dicía antes, o que hai un número determinado de efectivos que teñen que atender precisamente este tipo de cuestións, pero tamén teñen que atender cuestións relacionadas co tráfico. Por as noites hai tamén chamadas de veciños que teñen problemas que tamén hai que ir a atenderlos, que decir, unha noite dá para moitísimo, non? En ese sentido, teñen que vixiar as zonas termales, que tamén hai consumo de alcohol por as noites, sobre todo na zona do río, na zona do Moinho e do Tariz, que iso daría para falar tamén algo entendido, porque é un espacio, por exemplo, a zona do Moinho é un espacio que funciona case as 24 horas do día. Por a noite hai xente que vai facer botellón ali, pero que o espacio hai que telo limpo o día seguinte para que aquel veciño ou turista que chegue a Ourense, que elixa o Moinho como un lugar paradisíaco para pasarse as súas primeiras horas da mañá, este aquilo impecable, limpio, pero resulta que a noite anterior houve botellón ali ou algún que meteu a botella dentro da terma e despois olvidouse de quitar. Eso pasa a diario, quer dizer que ao final a policía tamén ten que pasar por ali frecuentemente, entón, bueno, hai campañas, non están permanentemente detrás de cada novo, de cada mozo pedindo o DNI, Non existe ese control ni aquí ni en ningún lado. Por aquí alguna pregunta, alguna solución, dade de solucións. Sabedes o problema que hai, non só co botellón, pero que hai moitos máis problemas, o tema, falamos do tema coercitivo, hai alguna solución que os xóvenes consideredes que se debería de aplicar para manter unha cidade limpa, manter a Ourense limpa? Pois, para empezar, que se poida realizar en entornos controlados, por exemplo,
que en vez de facelo na calle, dentro dun edificio ou dunha carpa ou Botellódromos. algo así. Bueno, a opinión xa dixeches antes. Bueno, nos estamos contra por- totalmente estamos o por- consumo sí. de alcohol. Sí. No, vamos a ver, No consumo de alcohol, por lo tanto, apostamos polo unha cidade na que hai unha oferta hosteleira increíble. Nos consta que comparativamente con outras cidades os precios, bueno, dependerá da zona, pero non, os hosteleiros do Orense non queiman aos seus clientes. Apostamos polo consumo de alcohol nos lugares que están pensados para eso. Nos estamos en contra do botellón, por lo tanto, ese tipo de medida non encaixaría. E ademais, bueno, daría mil razóns para debatir sobre esta cuestión, pero é que eu insisto, a mí non é igual, é que vos estou aquí ao que me digades, pero se vimos a falar de limpeza, estamos falando constantemente de botellón, ao final vai a ser o debate sobre o botellón, que tamén podemos facer, non hai problema. una pregunta Ah, más sí, de limpieza. Sí, cambiando de tema. No, cambiando no Vamos. vamos ao tema. Vamos ao tema que volvemos moi localizados aí. Falando, por exemplo, do consumo de tabaco, a ver, unha cousa moi típica é ver a moita xente pola rúa fumando e que logo, cando termina ou se queda sin terminar, tira o cigarro chan e se queda a pizza ni nada. Non sei, creo que tamén iso pode fomentar que, sobre todo, que os xovens non reciclen, por exemplo, porque ao fin e ao cabo é moi fácil que o ambiente nos influencie. Bueno, aquí le acabas de dar o tema. A pregunta cal é o tabaco que tiran e que non se recolle, ¿no? Que non o... A ver... É que é un pouco complicado porque A xente fuma, estás falando, eu creo que estamos falando dentro do Concelleiro das Cabichas. O ano pasado ten unha obsesión co tema das cabichas e co tema de fumar. E que vos non vostedes fixado, por exemplo, hai boas que están limpias, perfectamente limpas, e o único que ven se colillas. Por todo, cabichas, que a mí a palabra cabicha costame. Pero é algo moi habitual, fixade vos, de non ver ningún outro residuo, só ver cabichas por todos lados. E iso sí que é algo que levamos rayando a cabeza a un montón de xente. Vos, como asociación, participaste precisamente nelo, e algo que ainda queda un mundo por facer porque sigue habendo ese hábito, non? Eu teño un amigo, estando nunha mesa nunha terraza, vou dicir o que me fixo. Estábamos tomando algo e había un cenicero. Entonces, collego, acabo o seu cigarro, o cenicero na mesa e fixo así. Mandou o cigarro ao medio da rua. Que faz? Que pasa? Digo, pero non tens un cenicero aquí para botarlo. Ostras, perdón. Que dicir, é ese hábito, xa, que se xenerou de non sei, é unha costumbre de tirar e unha cabicha, e contamina unha barbaridade, é dicir, 50 litros de agua, é unha cuestión que, ademais de provocar incendios no brao, a xente que vai se dedicar a botalas por as ventanas e demais, provoca tupe os filtros das depuradoras, contamina moitísimo despois, xenera moitísimos gastos a hora de depurar a auga e unha barbaridade. E é algo tan sincero como que cando acabas o teu cigarro, o pisas e o botas na papelera, porque ademais se considera como o resto da basura, é dicir, non hai que facer ningún tipo de separación, simplemente apagala e tirala nunha papelera ou no contenedor máis próximo. Se hasta regalamos ceniceros portátiles, que eran así de chuliños, non? Para que non te chama a atención. Imos a rematar este bloque solo con unha cuestión. Non consideras, vou rematar con unha cuestión, non consideras que a veces para a sociedade o concepto de limpeza, por exemplo, no caso do tabaco, no caso das cabichas, a veces le resulta complicado de interiorizar porque dende as propias administracións se fan campañas como a que sacaste de o ano pasado de la Consellería de Medio Ambiente con Ecoembes tamén para a concienciación das cabichas e que ese mismo día, unha vez se presentaba aos medios de comunicación, traballadores ou xente do propio Concello, nos atopamos ali un mogollón de cabichas nas escaleiras, e que para os xóvenes que pasan, ao mellor é unha mensaxe a veces doble ou contradictoria, porque dices a administración está concienciando de que hai que facer isto e, sin embargo, a propia administración pasa por A diante. administración non fuma. Fuman os cidadáns, pero que dentro
da zona de influencia directa da propia administración. O sea, hai algún funcionario que tamén os tira, claro. Sí, sí. Pero unha cuestión individual. Nesto do medio ambiente, mellor que en outras cousas, o que fagamos cada un importa. Eu antes tamén pensaba que non lle daba tanta importancia á acción individual, non? E agora cada vez dou máis, é dicir, cando todos nos concienciemos de que o que cada un de nós, ou como viva cada un de nós, influye no noso entorno, canto antes o fagamos, antes contribuiremos de forma moi efectiva ao cambio do lugar onde vivimos. É moi importante o que faga cada un. E é certo que hai xente que traballa ali, pois que tirará as colillas ao chan, seguro, non? Sí, sí. Pero habrá que sancionar igual por resto. Evidentemente, dices clarísimo que contra o tema da limpeza estamos nun proceso de concienciación e o futuro acaba sendo, se a concienciación non leva resultado, a solución acaba sendo chegar aos petos e a sanción, non? Eu penso que ten que haber unha combinación das dúas cousas. Bueno, pois vamos a rematar esta parte. Moitísimas gracias, Manuel, Uxía e a outro Manuel. Vamos a facer un pequeno stop e vamos xa coa recta final rápida, que serán 3 preguntas para construir unha ecocidade. Así que facemos o cambio e le damos ao clic